Os nacionalistas denuncian o enésimo incumprimento dos prazos para executar o desobre do corredor Brión-Noia. Agardaban que coa finalización da tramitación ambiental se comezase coa expropiación dos terreos para iniciar as obras en 2025. Non foi así, polo que a previsión da Xunta de non comezar cos traballos ata 2026 supón un novo adiamento para a posta en marcha da futura autovía. Este mes de setembro vemos co enésimo anuncio, é un anuncio que significa un novo atraso para que se leve a cabo esta infraestructura, para que se leve a cabo o desdobramento do corredor e a conversión en autovía para que Santiago e Noia pois teñan esta conexión. Este atraso pois significa que pois outra data que era 2026 tampouco se vai a materializar. Xa recoñecen que serán necesarias as anualidades de 2027 e 2028, polo que finais de 2028, comezos de 2029, se non hai novos atrasos que, vendo o panorama, eu témome que así vai a ser, non se levará a cabo esta infraestructura. Dende o BNG critican os reiterados incumprimentos con partidas orzamentarias en executar dende o ano 2018. Teñen previsto volver presentar emendas aos presupostos de 2025 se non inclúen unha partida suficiente para acometer a expropiación e primeira fase dos traballos. Imos de novo a propoñer unha emenda nos orzamentos de cara ao ano 2025, se é que eses orzamentos non inclúen efectivamente a partida necesaria para as expropiacións e o comenzo das obras no ano 2025, aínda que sexa a finales de 2025, se non é así, imos evidentemente propoñer unha emenda para que eso poida ser así. Nas mans do Partido Popular está aprobar esa emenda no caso, como digo, de que eles non inclúan o orzamento suficiente, ou votar en contra da emenda do BNG como veñen facendo nos últimos anos. Quero lembrar aquí que para os orzamentos deste ano 2024, a partida que había de orzamentos da Xunta de Galiza era de 1 millón de euros e o BNG propuxo unha emenda de 4 millóns de euros a maiores. Pois ben, eso foi votado a man alzada por todos os diputados e diputadas do Partido Popular, tamén dos que en aquel momento había desta comarca, foi votado en contra. Critican ademais o triunfalismo do goberno autonómico á hora de valorar os prazos que supoñen xa un retraso acumulado de 15 anos dende o primeiro anuncio do inicio das obras.